Boas estresadas. Esta semana, no noso diccionario, vamos a definir unha palabra que empeza pola letra L. Neste caso non é unha palabra, é unha expresión, que é lúa de mel. Na Real Academia Galega definese lúa de mel como os primeiros tempos despois do casamento. Como xa sabemos, tras un enlace, as persoas que se casan suelen ir de viaxe de ocio. Vale, pero poñámonos a pensar. Que relación ten a palabra lúa co mel para que xurdira esta expresión? Pois ben, para casa de Ibades, esta expresión, lúa de mel, provén de costumes nórdicas e dos pomos teutónos. Isto é porque as bodas celebrábanse en lúa chea e durante a celebración bebían hidromel e bebían hidromel de lúa chea a lúa chea porque consideraban que aumentaba a fertilidade. Pero hidromel, non está ni no meu dicionario ni na miña dieta. Vale, normal, ni na túa ni na miña. O hidromel é unha bebida mistura de viño e mel. Considérase que esa de lúa de mel é unha costume que vén do século XIX da Sociedade Británica, pero nada tiña que ver co que consideramos actualmente. Por que? Porque antes non era un viaxe de ocio. Era un viaxe que se facía para que as persoas que non asistisen ao enlace, á boda, pudesen ver as persoas que se casaban. Ademais deso, lúa de mel tamén nos fala de unha etapa do ciclo da violencia de xénero, que podedes ver na nosa canla de YouTube o vídeo que vos lo explica perfectamente. E por último, é a primeira etapa pola que pasa toda a relación. A etapa de lúa de mel é unha etapa na que non temos moito feeling, temos medo a que a nosa parella non termine por querernos e solemos ter moitas relacións sexuais. Por que? Porque iso reforza o noso vínculo de apego como parella. Por lo tanto, ora xa sabedes que hai varias frases que aluden a lúa de mel e xa sabedes todos os seus significados. Menos para a semana que a siguiente letra. Chao.